disculpado o atraso, estábamos abaixo nunha reunión que tiña que acabar, pero aquí estamos xa finalmente, de maneira que eu procurarei recuperar o tempo perdido sendo moi breve. Hoxe damos inicio a un ciclo que, como vedes, ten o expresivo título de Revisitando a nosa arte, non? Na que esa nova visita os que puxeron os fundamentos da arte contemporánea en Galicia comeza con Maside. Vai facer a presentación realmente Manuel Quintana Martelo, que é o coordinador da sección de creación e artes visuais contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que é realmente a sección que organizou a sesión de hoxe e realmente todo o ciclo, pero quixera agradecer especialmente a presenza e a disponibilidade da Aurora Marco, de Carlos Bernárdez e de Xosé Ramón Fandiño. Grazas pola vosa disponibilidade, por estardes aquí, porque nos ides ilustrar esta tarde con todo o que sabedes e nos imos pasar unha boa tarde de marzo aquí con vosco. Muy bien, gracias, presidenta. Gracias a todos por asistir a esta primeira xornada. Me enquenace, como decía a presidenta, da programación que habitualmente fai a sección de creación e artes visuais contemporáneas, que no tempo que eu me tocou por cuestións de lógica do pleno do Consello da Cultura, pois coordinar esta sección. Temos unha historia moi relacionada co que era a arte contemporánea nos seus distintos puntos de vista e confrontacións existentes tamén sempre que hai na propia arte contemporánea. Fixemos unhas actividades relacionadas á arte, relacionada ca literatura, ca filosofía, ca psicoloxía, cas matemáticas, cas diferentes ciencias que poden interactuar ca arte. Fixemos xornadas sobre problemática institucional e museística. Iniciamos este ano con unhas xornadas sobre o que era o coleccionismo privado e o coleccionismo público, unha cartografía do coleccionismo privado e público no Estado, e unha xornada tamén sobre o catálogo razoado, que é algo que tamén está moi en cuestión últimamente, sobre como, por que, de que maneira se pode levar adiante un catálogo razoado. Dentro da sección, coidamos que era o momento de dedicarlle un pouco a atención a todo o que é o inicio, que son un pouco, a base na que se sustenta toda a creatividade contemporánea galega a partir daqueles que foron chamados os renovadores, o sea, de que era Carlos Maside, Laxeiro, Colmeiro, Seoane, con dúas artistas tamén que tuveron a súa grande importancia en Galicia, que son Maruja Mayo e Julián Minguillón, que é un pouco o repaso que vamos a facer en este contexto da nosa historia do século XX na arte galega, e esta revisión que vamos a facer ao longo de todo este ano, e que remataremos a final de ano con unha xornada distinta que estaría relacionada co que a edición gráfica e como e por que a situación actual da edición gráfica, que todos sabemos que está pasando por momentos, por lo menos que son as cuestións da gráfica contemporánea, a gráfica ao que atende o contexto de calcografía, está pasando por situacións enormemente difíciles e penosas. Ben, entonces xa, sin nada, non quero alongarme moito máis, irei presentando os relatores que van a intervir hoxe, que son Carlos Bernárdez, con Aurora Marco e Xosé Ramón Fandiño. E entón farei unha pequena presentación de cada un deles. Todos teñen un enorme currículo, un currículo moi longo, e decidiuse con moi bo sentido no ámbito do Consello engadir unha folliña
no panfleto este que se edita, en donde ven o currículo completo de todos eles para a información de todos, porque non creo que me alongaría moito se tuvera que facer todo o percorrido curricular de cada un deles e a súa trayectoria, que é realmente grande e importante. Por tanto, Presidenta, se te parece, pois pasamos a presentar o primeiro dos relatores, que é Carlos Bernárdez. No? Pois eu tiño ao revés, perdón. A primeira sería Aurora Marco, co exilio interior de Maside na dura posguerra.